Na ladeira do Monte da Cruz de Paraños, en Outeiro de Rei, situado nunha planicie a 480 metros de altura, existe un dos lugares máis singulares de toda a comarca de Lugo. Trátase de Penas de Rodas, un amontoamento de rochas onde a natureza para algúns e o home para outros creou un fascinante lugar como este. Estas formacións, coñecidas como bolos de disxunción, teñen unha orixe natural. Son o resultado da erosión da auga na pedra de granito, aínda que tamén hai outras teorías, como a que fala de que é un conxunto megalítico de enorme valor vinculado ao coñecemento astronómico. Hai estudosos que aseguran tamén que poderían ser o primeiro calendario solar da humanidade. O que sí é certo é que a formación destaca polo tamaño das pedras de granito de máis de 15 metros de altura, asentadas sobre pequenas bases e que semellan estar a piques de caer. A súa orientación tamén é curiosamente axeitada, cara a posta de sol no solsticio de verán e cara a saída do sol no solsticio de inverno. O lugar está rodeado de crenzas e lendas, como a que fai referencia ao interior das pedras. Unha delas, chea de alcatrán, que inundaría a zona en caso de romper, e a outra chea de ouro, polo que enchería de sorte a que entrunfase na elección. Lendas que forman parte do imaxinario da terra. Hoxe en día, Penas de Rodas é un lugar habilitado como zona recreativa, onde cada domingo anterior ao 12 de agosto se celebra unha concorrida romaría, que acolle a centos de visitantes. A música e as danzas axudan a reavivar as lendas que envolven este singular espazo.